criar lectores e lectoras. Cereza é unha nena que quere ser escritora, pero é unha nena que sabes que leva un gorro estilo Indiana Jones, porque é aventureira, conta pois, as súas aventuras. Fixamos un vídeo como en ton medio cómico, pero había xente que pensaba que realmente eu estaba moi, moi, moi afectado polo tema. Semellante a Galicia, hai moito paralelismo entre as dúas culturas, non? América o que fai é reflexar moi ben toda a historia da mafia. Maternofobia, bueno, analiza esas circunstancias económicas, políticas, tamén emocionais, non? O rapaz vai pasando cachiños de texto e o profesor finalmente se obsesiona porque quere coñecer o final. Por iso creo que os nenos, ás veces non lles estamos dando oportunidades, lles estamos dando o móvil antes que un libro. Cunha linguaxe que pode funcionar moi ben en calquera sitio, é moi adaptable pola natureza das xiras en Galicia. Como Macana construe os personaxes femininos pareceme unha maravilla. Toda a historia de Estados Unidos con Cuba, a crisis dos misís... Entón, o que lle está contando son intimidades desa familia. Non sabemos, nin sabe o profesor, nin sabe o público, canto hai de verdade e canto hai de mentira. Os libros, ao final, son entes que teñen vida propia. Porque estamos nunha época de crise do concepto de familia, de moitos divorcios, moitas separacións. Eu digo que cando empeza un libro, sei como empeza, pero nunca sei como remata. A historia deste libro foi así.